Este Nadal, Prémiate en Meis. O Concello volve a apostar por esta campaña por quinto ano para fomentar as vendas durante estas festas no comercio e hostalería local. Vanse moñer en xogo 3.000 euros. E en esta ocasión vamos a seguir o formato que comenzamos o ano pasado, que se poñen en circulación 3.000 euros para repartir entre 32 establecementos entre comercio e hostelería do noso Concello, e os premios van a consistir 32 rascas de premios de 45 euros cada un e 64 rascas con premios de 25 euros. A campaña arranca este vindeiro luns e prolongarase ata 8 de xaneiro. Dende o goberno local entenden que é un bo método para botarlle unha man aos establecementos do municipio. A alcaldesa aproveita para facer un chamamento á veciñanza para que merquen eles. Unha vez máis, tentamos de botarlle unha man ao noso comercio e a nosa hostelería nestas datas e, a verdade é que é un formato que gusta a xente que merca, o que consume na hostelería e, desde aquí desexámoslle moitísima sorte a todos os que vayan a participar e animalos a que dentro do comercio que temos en Meis que merquen no noso Concello e que fagan veciñanza e facer Concello, non? Esta campaña forma parte dun programa de Nadal na que non faltarán citas clásicas como a Feira do Galo de Curral ou as visitas de Papá Noel e os Reis Magos, que este ano, ademais de recepción, inclúe unha cabalgata polas parroquias. Ademais, repiten outras propostas impulsadas en anos anteriores como os concursos de postais ou decoración de Nadal. Xa están en marcha o concurso de postais, que é para nenos e nenas de 3 a 16 anos, empadroados neste Concello. O quinto concurso de decoración de Nadal de escaparates e locais de locais comerciais e de hostelería tamén xa está en marcha. O concurso de decoración de fachadas de Nadal de vivendas a título individual que está a ter moito éxito tamén este ano. Ademais, na programación atopamos outras iniciativas infantís. Tamén empeza o 23 de decembro o Ludo Meis Nadal, a ludoteca do Concello de Meis. E teremos tamén o 2 e o 3 de xaneiro un campamento digital que vai a ser no CPI, tanto a ludoteca como este campamento van a ser os dous no CPI porque temos o CREA trasladado arriba a aula grande do auditorio polas obras da escola infantil. Entón, este ano vamos a derivar estas actividades todas ao CPI e este campamento digital do que vos falaba é para a rapazada de 9 a 13 anos. A programación complétase cun concerto de Nadal da banda da Bertula, unha actuación coa que a formación vai conmemorar o seu 50 aniversario que se celebra no 2025.